Pero canta gratitude hai nos milagres de Amile, non é para menos porque hoxe é o Día Mundial da Gratitude e hai que dicir que en xeral as persoas pois amosamos pouca gratitude, Lamela. Ti, a quen che gustaría amosarlle a túa gratitude? Eu a primeira a miña nai, por darme a vida, por ser tan boa xente, un bico para ela. Tamén o segundo, grazas á vida, por darlle saúde á miña familia, felicidade, que iso é o máis importante, o que nos leva ao noso día a día facelo mellor. Pero, por suposto, aos nosos espectadores de Hora Galega, por estar aí todos os días con nós. E ti a quen lle agradeces, Adri? Eu súmome totalmente a ese agradecemento, súmome a ese agradecemento e hoxe, na Hora Galega, o que quixemos é saber a quen lle amosarían vostedes, os galegos e as galegas, pois a súa gratitude se poideran. E que fixemos? Saímos á rúa a descubrilo. Bueno, hoy en el Día de la Gratitud quiero agradecer a mi familia y al grupo de amigos que estamos hoy reunidos, que vinimos de Uruguay. Doy las gracias aos meus fillos que me cuidan, trátanme moi ben. E aos meus netos porque lle quero tanto, tanto, tanto. Como é de ben nacido ser agradecido, eu teño que darlle as grazas agora mesmo a Adras, que me está grabando, pero quero darlle as grazas a todos os meus compañeiros por tanto traballo, tanto esforzo día tras día. Moitas gracias, Xinda, por salvarme a vida nese momento. Gracias, Lucía, polo tempo que levamos xuntos e que foi sempre bo. Eu quero dar as gracias a todos os compañeiros do Hora Galega por facer cada día máis fácil e bonito. Que bonitas son as apertas e dar as grazas. Hai que dar as grazas e hoxe máis que nunca. Atención, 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 porque achegámonos a vivir en primeira persoa o furor que está a despertar, digamos, un dos sorteos máis particulares que se está a vivir este fin de semana en Galicia, concretamente na Estrada, o Taramarket. A ver, como lles explico isto? É un sorteo sorpresa, non lles quero desvelar moito, pero é todo a €1, co obxectivo de, bueno, pois dar a coñecer a tenda, os produtos de Taramarket, todo a €1, pero aquí estamos a falar de electrodomésticos e de mobles, claro, imagínense que lles toca unha neveira por €1, isto a xente pensaba que era unha broma, pero de broma ningunha, Hilda, isto interésame, Boas tardes de novo dende a Estrada. Vedes como está este evento cheo de xente que quere levar electrodomésticos por €1. Estamos aquí co que túa idea, porque isto é un éxito. Isto é un gran éxito. Un produto a €1. Increíble. É dicir, calquer produto que queirades a €1. María, este produto vai para ti, Recorda, para ti. Era unha sorpresa para María presentadora, porque agora mesmo vamos dar un número e quen atope ese electrodoméstico vai cho dar. Isto, ahora mismo, síntome aquí moi importante, con moita expectación. Isto é moita presión, Vamos a ver, vamos a abrir aquí. Bueno, isto é enorme, porque vedes aquí toda a xente. Que nervios. Atención. Vamos a dalo. Ai, que nervios ten. Ai, somos como Pili Pampín antes dun concierto. Peor. Mira, 158.977. 158.977. 158.977. Veña, a correr a ver onde anda. Bueno, hai que decir, hai xente xa que o atopou, pero que rapidez, pero como puideron atopalo tan rápido entre tantos números? María, a ver que che toca, que queres, un forno, Ui, penso que unha lavadora. Como? A ver, sí, María, prepárate para lavar. Sí, unha lavadora. Toco unha lavadora? Pero é para María, Bueno, María, isto vai para ti, Vale. Unha lavadora, vas poder lavar todo o que queiras. Xa non tes excusa para non lavar, Mira, que electrodoméstico máis bonito. É que de verdade, isto é un exitazo. Toda esta xente que estaba aquí esperando pola lavadora que quedou sin ela, porque a lavadora vai para María, Para María, María lavadora. Pero bueno, non, mira, vai haber en nada outro, porque en intervalos de media hora hai outro sorteo. Que quería decir é que, Adrián, non te vamos deixar sin nada. Vai pensando que che fai falta para visualizar a idea na cabeza, porque quedan moitas cousas por dar. A lavadora foi para María, pero, Adrián, ao mellor tocache un forno, quen sabe, ti non perdas ollo.
Viva, que me tocou unha lavadora. Tocou unha lavadora, tocou unha Parabéns, lavadora. María. Oye, a Xa ver non que te tes toca a excusa ti. para non facer a colada, A ver, eu excusas poñas todas, pero quizáis dende hoxe un pouquiño menos.